Historia. Son as nosas cidades unha mera recreación da cidade medieval? Para termos unha resposta a esta pregunta, imos viaxar ata o século XVIII. De súpeto o mar serenouse e o mareo quitóuseme de golpe. Erguínme e mirei ao redor. Estábamos nunha das paisaxes máis raras que se poidan imaginar. Era un pasadizo longo e estreito, dominado desde ambas as dúas beiras por dúas ameazadoras barreiras de rochas negras. A fendedura natural na liña de costa era tan regular e tan recta que non parecía obra do azar, senón feita a propósito. As augas sombrías e mansas eran dunha inmensa profundidade. O paso tería unha milla de longo e estaba á entrada dun ancho fondedoiro que tiña no outro extremo a cidade de Ferrol. Esta descripción que fai da entrada da ría de Ferrol o viaxeiro inglés George Borrow no ano 1836 explica en parte a decisión que tomara 100 anos antes o intendente xeral da Mariña de Felipe V, José Patiño. El ordenara construir no lugar da Graña o Arsenal e Real Estaleiro. Pero ese estaleiro logo quedou pequeno e houbo que construir 25 anos máis tarde outro moito máis grande. E para albergar as familias dos obreiros e dos mandos, deseñouse e levantouse a única cidade galega de nova planta, Ferrol. Cosme Álvarez, xefe de escuadra, e o enxeñeiro militar Petit de la Croix agardan a chegada dun bote de remos. A bordo ven o coordinador das reais obras dos arsenais do reino, Jorge Juan Santacilia. É un prestixioso mariño, científico e matemático que acaba de volver de Inglaterra onde botou 2 anos en misión secreta. Alí estudou os sistemas de construción naval da Armada Inglesa, fixo planos dos mellores arsenais da illa e recrutou expertos nas artes do mar. Chega a Ferrol enviado polo Marqués de Ensenada, secretario de Mariña de Fernando VI, co propósito de crear ali a base naval máis grande de Europa. O xefe de escuadra, Cosme Álvarez, xa coñecía a intención real de construir en Ferrol a base que debía nutrir a Armada Española de navíos e armas. Cando chegou Jorge Juan a Ferrol, acompañado por constructores de buques ingleses, as obras do estaleiro novo xa principiaran en Esteiro, pero o proxecto orixinal do arsenal foi totalmente revisado e modificado baixo a súa dirección. A proposta mereceu o beneplácito real e coa maior celeridade dispuxéronse as medidas necesarias para acometer a construcción do arsenal. Décadas despois do seu inicio, o arsenal e o estaleiro estaban funcionando. As enormes instalacións militares requerían unha gran cantidade de man de obra e de persoal para atendelas. Os planos de construción militar ían acompañados dun proxecto civil para construir unha cidade nova. Será, finalmente, o enxeñeiro Sánchez Bor quen deseñe e execute o novo Ferrol, o que hoxe sería o barrio da Magdalena, xustamente onde estamos nós agora. Deseñáronse 6 rúas longitudinais e 9 transversais que formaban nas súas interseccións onde se xuntaban rectángulos da mesma superficie. 2 prazas, as que hoxe se chaman de Armas e a de Amboaxe, déronlle a configuración definitiva a aquela cidade na que no 1770 xa vivían 25.000 persoas. O trazado de Ferrol supuxo a introdución en Galicia dun modelo de cidade nova, deseñada con criterios racionalistas. Fronte ás cidades de orixe medieval, de rúas estreitas e tortuosas, con pouca luz, a nova cidade ferrolá está deseñada para que o sol poida dar nas súas rúas e prazas. Xa vimos que non todo rematou coa cidade medieval. Os arquitectos e enxeñeiros do século XVIII intentaron darlles ás cidades a mesma luz do pensamento e deseñalas cuns criterios lóxicos e funcionais. Entón, por que as cidades son hoxe o caos que son? A resposta na última historia de hoxe. Vigo xa existía na Idade Media. Esta cidade é froito do seu carácter industrial e portuario.
Pero a historia de Vigo poido ser moi diferente se os soños dun home desen ido máis aló dos planos que debuxou hai 75 anos por encargo do Concello. O 6 de decembro do 1932, o Concello de Vigo encargoulle o plano de ordenación da cidade ao arquitecto pontevedrés Antonio Palacios, que daquela era un dos máis recoñecidos de España. Deseñara o Palacio de Comunicacións e o Círculo de Belas Artes de Madrid, ademais do Teatro García Barbón de Vigo, entre outros edificios. Vigo era a principios do século XX unha urbe en plena expansión demográfica debido ao seu dinamismo económico, en gran parte movido pola actividade do seu gran porto. Os estaleiros, o tránsito marítimo, sobre todo o migratorio cara a América, e a industria conserveira, fixeron de Vigo o principal polo de atracción da poboación rural galega. Os campesiños que chegaban á cidade convertíanse en obreiros da industria viguesa e ían vivir aos barrios da periferia, as Travesas, Teis, o Calvario e Bouzas. Estes barrios estaban unidos por tranvía co centro urbano. Nese centro, a burguesía emerxente, os comerciantes e os industriais construíran edificios ostentosos de estética modernista nas rúas do Príncipe e de Urzaiz para exhibir o seu poder social. Ese era o Vigo que quixo cambiar Antonio Palacios desde o seu universo racionalista. Concebiu un proxecto integral de cidade vanguardista e ambicioso que transformaría Vigo e a súa comarca. No proxecto que deseñou Palacios, a cidade quedaba dividida en zonas, cunha función diferente cada unha delas. O núcleo histórico estaría atravesado por unha vía principal que se chamaría Rúa de Galicia, e que subiría desde a estación marítima ata o Monte do Castro, onde se situaría o Pazo Regional. Nel estarían o Concello, os xulgados, a biblioteca e os consulados. Pero a idea de Antonio Palacios era radical demais. En contra dela levantáronse as principais forzas da cidade, a Cámara de Propiedade, o Colexio de Arquitectos e moitos empresarios. Finalmente, o proxecto quedou anulado no 1939. Para ben ou para mal, o plano de Palacios fracasou, e Vigo medrou dun xeito menos planificado ata converterse na gran cidade que é hoxe. Iso sí, tamén cos problemas que teñen as grandes cidades. Tería Vigo menos problemas se o plano de Palacios se aplicase? Iso nunca o saberemos. Neste primeiro capítulo de Historias de Galicia, quixémoslles contar como os galegos foron habitando o territorio desde o castro ata a cidade moderna. Pero se algunha forma de asentamento é propia de Galicia e conformadora do noso ser colectivo, ese é a aldea. Máis de 1000 aldeas xa quedaron deshabitadas en Galicia segundo o Instituto Galego de Estatística, e outros 8000 núcleos rurais están a piques de desaparecer. Con elas van esmorecer formas seculares de entender e de atender a vida. Perdemos un patrimonio etnográfico, paisaxístico e cultural que nos levou séculos crear. Para un labrego, a terra que queda a monte é unha terra inculta. Para as leis do mercado global, a aldea non é máis ca un atranco que só produce custos e ningún beneficio, e por iso ten que desaparecer. Mentres o interior de Galicia está quedando deshabitado, a franxa litoral está sufrindo unha forte presión urbanística e especulativa. Ademais, cidades como a Vigo ou esta da Coruña encabezan xa grandes áreas metropolitanas nas que os núcleos de poboación e os concellos constitúen un continuum no que os límites administrativos perden o seu significado. As necesidades de servizos son comuns para os habitantes destas áreas metropolitanas, e, polo tanto, é lóxico pensar que as respostas aos seus problemas tamén deben ser comuns. Pero esa historia aínda hai que ver como remata para poder contala.
A Consellería de Cultura e Deporte. A Consellería